La tercera edición de la Semana Vitivinícola de Galicia abordará los retos y oportunidades del rural ourensano. Se trata de un evento técnico y divulgativo organizado por la Deputación de Ourense y la Estación de Viticultura y Enoloxía de Galicia, la EVEGA, entre los días 5 y 7 de junio. É unha actividade múltiple na que nos 3 días a EVEGA quere chegar ao sector do viño, á sociedade, consolidar xa, se é que non está consolidado, este evento no calendario para os amantes do viño, con ese licor de dioses que diría Molière, ese máis noble de todos os vicios, iso sí, a única forma de beber sin ter sede. Porque Ourense é a provincia máis vitivinícola de Galicia e da máis importante de España. Aquí, unha vez máis, está implicada a Diputación de Ourense. Vamos a tratar de falar do mundo rural ourensán, pero dende o punto de vista da calidade. Isto vai a trascender o mundo do viño, aínda que hai un bloque que está especificamente dedicado a él, o mundo o viño e o enoturismo. Estaremos ali presentes 3 presidentes de consellos reguladores, pero o que quixen foi darlle unha visión un pouco máis global. Los escenarios serán 3, la Sala dos Arcos del Concello de Celanova, donde se celebrará el miércoles la jornada técnica, y el Centro Cultural Marcos Valcárcel, así como la Molinera, donde tendrán lugar las mesas de debate y un taller práctico.